Lugo acollerá do vindeiro día 1 ao 12 de maio unha nova edición do Salón Internacional do Cabalo de Galicia. A Deputación acollía este luns nos Xardíns de San Marcos a presentación do evento que patrocina con 40.000 euros. Un equigal que naceu pois da man desta institución precisamente nun momento pois no que para nós era importante, ainda sigue sendo hoxe, non? Pero daquelas tratar de buscar novos alicientes para esta cidade, non? Evidentemente, pois Kigal pois é unha maneira de xenerar valor engadido, de durante 10 días que o cabalo pois sea o centro de unha serie de actividades en torno a esta mostra de carácter internacional. Equigal abrirá as súas portas este mércores no Pazo de Feiras co 17 concurso morfolóxico de cabalo pura raza española, para seguir do venres 3 ao domingo 5 co concurso nacional de salto de obstáculos Cidade de Lugo. O éxito dos bautismos ecuestres en edicións anteriores motivou que este se aumentase o número de prazas ata chegar ás 300. Terán lugar do luns 6 ao venres 10 e inclúe actividades formativas para os escolares. Quedaba un par de datas que están para pecharse xa durante o día de hoxe. E resaltar que esos máis de 300 nenos que van a poder disfrutar gratuitamente dese acercamento a este maravilloso mundo como é o mundo do cabalo. O Salón Internacional do Cabalo de Galicia, con acceso de balde, continuará os días 11 e 12 co 7º Equigal Internacional Arabic Horse Show e o concurso morfolóxico de cabalo de pura raza galega. 10 días para contemplar os mellores exemplares de raza árabe, galega e española con entrada de balde.